recordar que temos con nos a Vicente Manso para facelo ben e de xeito seguro. E xa está en faena. Moi boa tarde, Vicente. Hola, boa tarde. Efectivamente, estamos en tempo de poda. Se temos un xardín do que queremos coidar, chega o momento de podar, ainda que sexa un pareado, é así. Toca empezar pois a cortar esas ramas que están secas, que veñen tortas, a despuntar, pero todo isto, como explicaba Juan, efectivamente, conleva unha serie de riscos, porque, bueno, traballamos con ferramenta e demais, e hoxe imos aprender a facelo de xeito seguro e eficaz, non? Moi ben, pois sí, chega o momento de facer as podas, de sanear tanto as especies, sobre todo ornamentales, pois esas ramas que se desmadraron durante o verán, ramas secas, pero hai que facelo con xeitidiño e con seguridade. Porque estaba vendo, por exemplo, esta ferramenta que é das máis básicas, non? As máis básicas, sí. Con isto podes facilmente levar por diante un dedo, que te salte algún ollo, non? Xa levamos luvas, levamos lentes, pero efectivamente nas cousas máis sinxelas, que parece que non revisten peligro ningún, podemos ter un accidente. A veces é o que pasa. Por confiarnos, non? A veces as cousas máis simples son as que provocan accidentes. E hoxe vamos a falar de poda tanto en suelo como esas podas que se fan a certa altura, mira o que teño detrás, as escaleiras. E aí é onde está o problema. Cando intentamos acceder ás ramas e usamos unha escaleira e non temos os medios adecuados para subir. Xa está defendendo ben poñendo a protección dos ollos, eh? Porque a veces cousas pequeniñas, pero saltache un nada dun pauño a un ollo e xa te solío montado. Sí, ademais que unhas gafas é que non estorban. Nin pesan nin nada. É moi perigoso, que che salte unha astilla para un ollo e clávaseche aí e armache unha gorda, eh? Sí, sí. Ademais, hai que ter en conta, por exemplo, neste arbustiño, ves que ten as follas pinchosas, como son os... Son indestructibles agora mesmo. Sí, son os guantes, cuidado con os guantes. Mira, da miña talla non son. Eses son os anticorte, non? Pero estes son os anticorte. É antipinchazo. Non noto absolutamente, pero nin presión, estou totalmente... Sí, pois cousas como esas. E depois hai certas plantas que tamén segregan zumes que se che van ao ollo, pois tamén che poden irritar. Merece a pena invertir un pouco, non? Na seguridade das mans, dos ollos... Se non é un gasto, é unha inversión. E depois, en canto a ferramenta, pois temos moita. Iremos desgranando ao longo do programa toda esa ferramenta. Cada vez máis, verdad? Que agora viñeron estas motoserriñas pequeniñas, eh? Bueno, ese é a gran... Isto é un vicio, a gran novedade. Hai que ter conta con elas, claro. É a gran novedade que houve este ano. A chamada mini motoserra, sí. E aparte son eléctricas, claro, con batería. Sí, son de batería, non hai gasolina, algunhas en engrase automático e, bueno, é unha seguridade. Sí. A xente coño este botar ali total, tras, pa aquí, pa lá. Nos estábamos tirando desta que é máis básica, digamos, pero coa que podemos empezar a darlle forma, por exemplo, se temos algo ornamental como isto, non un setiño, digamos. Aquí temos un buxo. Como procedo con este buxo? Aquí temos un buxo. Bueno, o buxo podíamos podalo si queremos unha forma naturalizada, deixalo medrar, pero o que se suele facer cos buxos son... Redondealos un chisquiño, non? Darles así un xeito. Esa arte ou esa ciencia de facer figuras cos arbustos chamase topiaria. Como? Topiaria. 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 É a arte de facer figuras con elementos vivos. O dinoseto. Vale. O dinoseto... Que hoxe falamos de poda ornamental. Que eu xa entrei no primeiro erro, pensei que era o momento de podar as froiteiras. Non. Ahora estamos podando, por exemplo, isto para facer unha boliña. Xardín, claro. Para facer unha boliña é unha maceta, que é típica, as dúas boliñas que temos á entrada dunha casa, mira, por aquí sobraría este lado. anaco, por exemplo, non? Mete por aquí? Eso. Fais así directamente ou ten que ter unha dirección concreta? Estaba facendo moi ben, así máis cruzados que non se fai normalmente. O que estou cortando son as ramas máis gordas. Pero ten antes oído do revés, Raquel, non? Porque ahora temos... Non, é así, non? Porque ahora creo que temos no, esta Vicente. máquina que che vai gustar. A ver, Vicente, estaba facendo eu ben, é así ou é do revés? Así. Era xusto ao contrario. Claro. É iso que collín esta porque é para a xente diestra. Bueno, esta é para a xente esta é a zurda. tixeira chamada dunha man, vale? Non todo o mundo sabe que hai tixeiras de man dereita e de man esquerda. Que dices? Claro, aí temos o exemplo, mira. Esta é a tixeira de man dereita. Pero que vai abaixo, o negro ou o rojo? A Pregunta tixeira de Juan. man dereita, así. Vai o rojo, o Claro, vermelho xa vai cae de caixón. Esta é unha tixeira chamada de bypass, o que corta vai arriba e o yunque vai debaixo. Vai así. E ahora si colles esa tixeira vas te dar conta que se chamolda a mão esquerda. Total, Entonces, hai tixeiras para zurdos. Bueno, como as da oficina tamén. É dos poucas ferramentas que realmente hai ferramentas para zurdos. Entón, a primeira cosa que temos que mirar a hora de mercar unha tixeira é saber se a vamos a usar ca man dereita ou se a vamos a usar ca man esquerda. A ver, a outra. E pois hai tallas tamén, Pero hai tallas en función... É importante saber escoller a mellor ferramenta, sí, porque evidentemente investir un pouco nese aspecto. Se estás podando moito, ao final o que acaba con un dolor acabase notando. Pero bueno, isto sería
o auténtica maquiniña para facer este tipo de podas é esta. O problema é Cuidado. cando parar, Cuidado porque ca eso man. vicia. Sí. Bueno, Mira nun pispazo que o que fixo. temos que ir facendo é ir mirando ese Solo as rostiño, puntas, Vicente. Solo as puntiñas, vale. Para É o que facemos as contas está sin é arbusto. ir mirando, claro, ten en conta que este Pero vai buxo collendo formiña por aquí, este buxo está moi pelado, pero canto máis o podemos, máis se vai encher de Perdona, de Vicente, vegetación. ollo, porque estas máquinas poden parecer totalmente inofensivas, pero estamos a ver un vídeo no que hai un accidente cunha, como se chaman, podasetos, non sei como se chama esta máquina. Ala, mira. Mancouse, claro. Si levara guantes, podría ser evitado. Cortasetos, un cortasetos. Quixo sí. prendela de pé, non? Un cortasetos. Bueno, este é un cortasetos pequeno, mini. Este é un mini cortasetos. Pero que pasou aí? Mira, quería arrancala. Oh, madre mía. Botoulle a man. No, pero vamos a ver. Botoulle a man a cadea. Este é un cortasetos. Isto é un cortasetos. Isto vai cuchilla contra cuchilla, vale? Claro, te tocas Os aí. cortasetos como que estábamos vendo na imaxe, levan unha protección plástica para que nunca te cortes, vale? Porque este non o leva, porque este é un cortasetos que se usa en modo pértiga, vale? Ah, vale. En altura. Entonces, Non o vas ter preto da man, Isto nunca digamos, vas a ter claro. preto da man, exactamente, vale? Entonces isto o temos, para que sirve Ui. isto? Para cortar setos en altura. Pero onde Para non ter Pero que o que utilizar corta que vai por escaleira. Que dentro? corta eso. É cuchilla contra cuchilla. Isto ahora van a aparecer unhas cuchillas por baixo e Vale, fai vale, efecto vale, tixeira, vale. Que pasou aí? Que ese cortasetos que acabamos de ver na imaxe non leva esa protección plástica. Non leva o plástico, Que claro. levaría aquí unha especie de dedos. E que foi tocar, Que tú podes facer isto zas. e non che pasa nada, porque eses dedos... No, inda por riba tienen que botolle acuchillar. a man sen levar Sí, luvas. sí. Ben, de contado seguimos con Vicente Manso. Podedes enviar as consultas que quirades para él, que estamos en época de poda nos xardíns. E moito ollo, que non sei se vistes que temos escadas por aquí, imos falar do perigosas que poden ser as escaleiras e, sobre todo, os diferentes tipos que temos. Así que imos seguir con Vicente de contadiño para preguntarlle... Sí, pero perigos pode haber moitos esta tarde.